Que quedaban diante das portas. A aldea estaba enchoupada verán e inverno. A aldea pobrecía. Nas pozas chapoteaban os pezos caídos, as patas dos cans, as pezuñas dos cabalos, as zocas da xente e ata os sapos facían cloc. Chovía de día, chovía de noite, a chuvia era teimuda, a chuvia tornaba violenta, a chuvia fartaba a todos coa súa insistencia. De tanto oír chop chop, tin tin, plas plas, dependendo de que caeran as pozas petaran as latas ou aplaudiran contra as xanelas, os habitantes da aldea afixéronse á súa música. Empezaron a tomar aquel castigo con filosofía e atoparon divertido axudar eles a completar aquela orquesta. Fixeron pausa á chuvia. Colleron cazos e potas e armábanlle con puntería unha senda tantas botas. Boa sorte! Que me estás dando patadas, Xavi? Un día, un home frioleiro tivo unha idea brillante. Soprarei nun lado da aldea ata conxelar moitas pingas. Así cando caia, petará máis forte. Necesitamos percusión e aí está a solución. Foise a un monteiro e comezou a soprar. A chuvia conxelouse e ao caer comezou a petar. E a.